O Concello de Pontevedra continúa traballando de cara á implantación do transporte a demanda. O Goberno municipal mantivo esta mañá unha reunión técnica para avanzar en dúas liñas fundamentais. A primeira, a creación dun software pioneiro. A segunda, a elaboración dun estudo completo e integral sobre a demanda e a viabilidade deste servizo. Ese estudo vai ter, digamos, dúas partes. Por unha parte, un traballo de campo para estudar a demanda do transporte en Pontevedra, vale? Que demanda de transporte a demanda existe en Pontevedra, e por outra parte, un estudo da viabilidade dese transporte en función dos datos que dese estudo de campo se extraian. Neste estudo realizaránse 2.500 enquisas, tanto a domicilio como nos posibles puntos de orixe e destino. O obxectivo é coñecer os percorridos máis demandados e concretar así as posibilidades de explotación do servizo. Este estudo que nos ten que dar é que tipo de vehículo precisamos para facer estes servizos. Vale? Parece razonável que isto se faga con vehículos, digamos, como os vehículos que utilizan os taxis. Vale? Pero, claro, ao mellor hai un emprendedor en Pontevedra que compra unha flota de 10 vehículos e se oferta dar este servizo. Por iso hai que facer unha análise moi exhaustiva da legislación. Quen pode dar o servizo? Vale? Que tipo de vehículos, que percorridos, que legislación, é moi complexo. O Goberno municipal anunciou que este estudo sairá a contratación as vindeiras semanas e contará cun prazo de 10 meses. Polo tanto, o obxectivo do Concello é que estea finalizado a principios de 2021, cumprindo así cos prazos previstos para que o transporte a demanda sexa unha realidade ao longo deste mandato.